noite. Estamos encantadísimos de estar aquí tocando ao pé do mar de Vigo e encantadísimos de participar nesta mostra de oralidade galaico-portuguesa. Somos Luarna Lubre, vimos da Coruña e imos ofrecervos música do noso último traballo e un percorrido tamén polo noso repertorio dende que comenzamos no ano 1986. Este primeiro tema chamase O son das augas, é unha canción que está no último disco e é unha historia que fala dunha pinguiña de auga que cae no río Xallas, desemboca na fervenza do Ézaro e a través do mar acaba en Brasil. Imos a continuar e vimos a facer agora con un tema chamado Canto de Andar, tamén incluído no noso último disco, e este é un tema que é unha mestura de música tradicional e daquelas vellas cantigas galaico-portuguesas. Canto de Andar, para todos vos, moitísimas gracias por estar aquí. Gracias. Facendo
Grazas. Imos agora polos camiños de Cangas cantarlle a María Soliña da man de Celso Emilio Ferreiro. María Soliña. Gracias. Imos agora á cidade de Compostela a través de un poema de Federico García Lorca, dos 6 que escribiu no noso idioma, este Chove en Santiago, para vos.
Grazas. Nos agora ao ano 1986, que foi cando nós gravamos o noso primeiro traballo, naquel momento en LP,
e esta é a canción que lle deu título. É o Son do Ar, para vos. ¡Esta es mítica! ¡Esta es mítica! ¡Esta es mítica, Sergio!
O tema que vai de seguido é un tema que fala de Britonia. Britonia era un obispado que había no norte de Galicia. Moita xente non coñece este dato. E era un obispado que fundaron os britóns, que fuxindo das illas británicas, sometidos ao acoso dos saxóns e de outras tribus, moitos marcharon para o que é actual Bretaña, antigua Armórica, e moitos outros viñeron para as costas do norte de Galicia, e precisamente polo nome de britóns que eles tiñan lle deron o nome tamén a ese obispado que existiu e que todavía quedan topónimos del no norte do noso país. Para todos vos, Britonia.
queremos aquecer um pouquinho mais esta noite. O próximo tema que vamos agora tocar fala sobre o nosso dever em preservar o meio ambiente, um tema tão atual, mas nós nesta noite tão especial queremos ir mais além da dimensão ecológica e queremos assumir aqui o nosso apoio e a nossa defesa ao nosso património imaterial galaico-português. E eu, permitam-me que faça um pequeno comentário. Eu, como portuguesa que sou, de Lisboa e de Nazaré, tenho que confessar-vos que já vivo aqui na Galiza há 5 anos e a Galiza também é a minha terra. Para vós, terra. Você deve saber que sabe sentir a terra, queda ainda quem compreende, canto pode aprender dela, que não existe o silêncio, todo está cheio de sons, canto o rio do vento, todo fala ao teu redor. Aprendes o que queres, ou continuas no interior. Somos parte desta terra, porque a terra somos nós. Como vento que penteia a erva, guardando segredos nos confins da terra. Somos como pedras que o tempo moldeia, envoltas nas trevas nos confins da terra. Somos como a luna que derruba as trevas e espanta as consciências nos confins da terra. Grazas. De novo voltamos ao norte de Galicia, concretamente a zona de Cabo Ortegal, e dali temos un gran amigo, un home que é poeta chamado Xavier Cordal. El fai letras habitualmente para a nosa música, ou nos música para as súas letras, e neste caso é unha letra que el dedicou a nai non fai moito que faleceu, e por extensión tamén está dedicada a todas as mulleres traballadoras do planeta. Chámase Centeas, para vos. No, ni la séptima. No voy a hacer, tu mágico es idea. Voy a tener que decir que por eso. ¿Te burlas? No.
Gracias. Pois nunha das moitas viaxes que fixemos, afortunadamente polo mundo, estivemos en Venezuela e en Venezuela descubrimos que o primeiro disco de música galega editouse ali, cando aquí estaba prohibido cantar en galego. No ano 1968 saliu aquel disco, e un disco onde se recollen música de diferentes cantautores galegos e de un venezolano, fillo de galego tamén, fillo de galegos, chamado Xulio Formoso. En este disco había unha canción moi curiosa, que a letra era do que descubrimos tamén que é actual ministro de Cultura deste país de Venezuela, e a música é do propio Xulio Formoso, e a peculiaridade que ten o tema é que é unha cantiga, é unha pandeirada galega adicada ao Che Guevara. Para todos vos, pandeirada ao Che. Se matou de um anjo para morto que eu foi da bandeira. Corre livre com o chante, ela volta no me
Ben, moitísimas gracias. Vamos agora con un tema que aquí é sobrado presentalo e ensayalo. É un tema que queremos que sexa un homenaxe a todos os poucos cantores de tabernas que quedan e ademais as tabernas que deixan cantar a estes cantores. É o tema o Pousa para todos vos. Vamos con el real. Todas se proclame este patrimonio tan necesario para a nosa identidade. Un abrazo para todos e moi boa noite. Moitas gracias.
Boa noite, moitísimas grazas. Boa noite.